agora cada día máis e cada vez que me vou por adiante pois este é o que me gusta e o que me deu vida e o que me sigue dando vida. Gracias a Luciano García Len, que foi realmente quen me inculcou o saber un pouco máis da avería galega, e tamén outra persona que foi o director o que donou esas pezas algúns e conocedes o Museo de Oleiros, José María Caidera. A esas dúas persoas teño que agradecerle moito a meu tío Cachela, que aprendín con o oficio evidentemente, pero eu, como me gusta tanta olería, vin estas pezas no libro de Alén e dixen, bueno, tiña a teima de recuperalas e a partir do 19 vin aquí a Portela, estuve falando con un señor, quería levar barro de un monte que había ali, non me deixou porque había unha señora que estaba aquí na residencia. O barro non é de Xito, pero o barro non é de aquí, o barro é de Niño de Águia. Eu quería faguer a fornada, incluso a fixen de cocina nun forno de gas e despois fixen un forno na terra para que saín un pouco máis negras, non? Porque realmente a xente de aquí valoraba moito máis o negro, porque o negro significa que están máis cocidas, vitrifica máis o barro e non é poroso, e por eso se valoraba moito máis. Eu simplemente son un humilde alfareiro que loito por a cultura do noso pueblo, porque penso que o máis importante de todos nós son os cacharros, porque detrás desto moitos miles de anos foi o sustento da humanidade. E simplemente moitas gracias ao Concello, moitas gracias a Alberto, hai moitos anos que nos conocemos, e eles sí que lle hai que agradecer porque poucos concellos loitan por isto. Nós temos en Niño de Águia un museo precioso. Teño que dicir, non é por botarme flores, pero con moitísimo traballo, moito sacrificio de miña parte, pero teríamos que ter moito mellor. Está moi bonito, pero vexo que poucos concellos valoran isto, porque teño a colección de leñadas olas que ten miña muller, deu-me permiso para pola na escaleira da casa, e están 22 pezas preciosas tamén, pero ofrecinas ao Concello, que é o actual alcalde da provincia, e non se diñou ni siquiera a mirar para elas. Así que aquí hai que agradecer a estes dous homes por dignificar o pueblo do Xeixo, pertenece ao Bolo, ese sí que hai que dignificalos, e ojalá houbera xente como eles e que veña xente con ganas de luitar por o pueblo. E moitas gracias.